Sí, sí, bueno, desde novo, Xosé Ramón, estamos aquí a agardar desde Bueu, sempre pendentes, pero pois parece que aínda non se celebrou a arribada, aínda non se produxo, como quería decir Carmiñas Verbas, daquela casi que antes decía que marchábamos, xa un pouco apurando a situación, pero agora sí que imos a marchar casi a despedirnos xa dende hoxe, dende aquí, dende Bueu, como vos decía aquela magnífica canción que cantaba Andrés do Barro, que cantaba el, non? Se vou a Bueu en vou, se non vou en vou, non vou. Con estas verbas xa nos rematamos, nos despedimos, e ata outra. Desde aquí, desde Bueu, despídese Evaristo Penica. Para todos vostedes, Televisión. Imos pasando por